Boas tardes a todos. Hoxe é o último día desta representación de teatro de Arsénico. E permitirme 3 minutos para dedicarnos aos meus compañeros de afección ao teatro. Despois de 6 meses de ensaio, teño que dicirñes que gracias a Lupe por axudarme a saber transmitir a seguridade e confianza aos actores co teu traballo difícil de papel de apuntadora. A Carmen, que é miña segunda nai, gracias pola túa xenerosidade, cariño e por ser a boa de todos nós e ensinarnos a cando se quere, se pode. A Isabel Ochoa, polo teu compañerismo, forza de vontade, de querer estar dende fai xa 16 anos coa compañía de teatro Nos e Vos e de Roza de Pedrol como actriz e perruqueira. A ti, José Ramón, polo teu tesón de querer aprender desta arte escénica como é o teatro. A Mela Escalante, por ter a paciencia e a sabedoría de saber estar con todos nós. A Manel Muñiz Caneda, por colaborar nun momento difícil e transcendental para a obra de teatro. E para ti tamén, Juan Manuel, gracias por cambiar a túa rutina diaria para participar con nós neste proxecto. Antonio Lois Otero, Antonio, a ti, douchas gracias por toda a paciencia e colaboración e deixarme falar ata ter eu as ideas claras. A Juan Manuel Pérez Piñeiro, Nelo, por darme a túa confianza sin recibir nada a cambio. Para min é un placer estar contigo. E a ti, Estrella, gracias por poñer no escenario o teu talento, a túa magnífica interpretación, xunto co teu cariño e amizade. E a ti, Mela, refírome a miña dona, gracias por ser actriz nos momentos máis difíciles, por presentarme, por prestarme, dende o primer día a túa confianza, tanto dentro como fora do escenario, e permitirme disfrutar do teatro. Non me esquezo de todos os membros de Roza de Pedrol, que colaboran, nunca se ven, pero si están aí atrás, de Diego e Chusco, porque son os que andan na montaxe. E de todos vós, os que tendes os teléfonos apagados, e máis os que ides a apagar agora. Moitas gracias, porque realmente un teléfono, unha chamada inesperada, realmente descontrola totalmente o que é o actor, e a escena deixa de ser o mismo. Digo isto porque sempre hai algún despistado, non é por nada, pero que se despista, e volvo a insistir que é un mecanismo moi bo, pero que entorpece moitísimo durante o tempo da representación. Moitas gracias e vamos a ver agora Arsénico por compasión, que os meus compañeros teñen presentado para vos. Moitas gracias. Asegúrollo, señora Harper, a miña irmán Marte máis eu levamos toda a semana falando
do último sermón do reverendo. Parece mentira que tan solo 2 anos que leva vivindo aquí xa teña asimilado o espírito de Brooklyn. A min tamén me pareceu, querida. Realmente ese home sabe chegar moi ben á xente. Eu mesmo creo que desde que o coñezo, conecto moito millor co noso Señor. Vostede comprenderá que vivindo tan preto da igrexa como Marta e como a min, temos visto pasar a moitos ministros do Señor, pero o reverendo Andreu coñece perfectamente o espírito de Brooklyn, que é a verdadeira amizade. E os seus sermóns, máis que sermóns, querida, son verdadeiras charlas íntimas. A min, personalmente, sempre me encantou falar co cardenal Gibbons. Ben, estuve algunha vez con ele? Non, Teddy, querido, aínda non. Están vosos bizcoitos, Teddy? Formidables. Ah, vostede non quere probar? Ai, non, señorita, xa se me sacaron as ganas de cear. Ai, pois sinto yo ben, porque están feitos con fariña da boa, non con esa imitación que nos dan agora. Isto da guerra estraga o todo. Ai, si polo menos a Europa estuvera noutro planeta, Dios mío. O Xapón é o enemigo. Claro, claro, por suposto. Pero, Teddy, querido, Non te habe. Hai que falar menos de Europa e máis do canal. bueno, aquí está todo moi tranquilo. Sí, querida Abby. A guerra e a violencia están lonxe destos contornos. Sí, en realidade isto está moi tranquilo, gracias a Deus. Sí, todas as antiguas virtudes deronse cita aquí na súa casa. Sí, nos intentamos conservar esta casa tal e como a Bob Brewster non la deixou. Hagas a luz eléctrica, claro está, porque Mortimer se empeñou. Claro. Pero utilizámola o menos posible. Bueno, el o pobre ten disculpa porque traballa tan tarde. Últimamente está salindo coa súa sobriña Elena. Estamos encantadas de que sexa así. Hoxe, precisamente, creo que teñen unha obra de teatro. Teddy, querido, hoxe o teu irmán Mortimer chegará máis tarde. Encantado. Eu tamén estou moi sorprendida, señorita Abby. Isto de ter que estar todos os días a esperar pola miña sobriña hasta as 3 da mañán. Oi, pero señora Harper, vostede non estará preocupada por eso, querida? Non, querida, eu sei que Mortimer é todo un cabaleiro, pero veño observando con temor ese triste contacto que ten o seu sobriño co teatro. Mortimer? Oi, pero si Mortimer tan solo escribe para un xornal de Nueva York. Xo sei, querida, pero un crítico teatral está demasiado preto de desarmar as xentes con son os actores. Mira, vou a dicir, moitos chegáronse a interesar. Ai, tratándose de Mortimer non hai problema. Quere que lle diga a verdade? Mortimer odia o teatro, querida. Non. Sí, o que realmente lle gustaba a Mortimer era escribir sobre agricultura. De eso sí que entendía Mortimer. Pero claro, despois deronlle este terrible traballo do teatro e xa se sabe. Vaya. Pero, como el di, o teatro xa non vive, señora Harper. No. O teatro agoniza. Quédanlle 1 ou 2 anos de vida, non máis. Total, hoxe en día, que vai ao teatro? Dígame vostede. Nadie, querida. Deixa, xa vou eu. Oh, capitán. Que tal, señorita Brewster? Adiante, boas tardes, pase. Traen algunha novedad? Nada que informar, meu coronel. Moi ben, moitas gracias. Entón, rompan fila. Ben, como verán, este así a miña compañera de ronda. Quixen que viñera comigo especialmente para que a coñeceran. Ah, encantada, querida. Pois esa é a señora Harper. É unha veciña nosa. Moito gusto, señora Harper. O gusto é meu, querida. Nunca tuvera o placer de saludar a unha muller policía, pero realmente debe ser algo admirable. O certo é que polo de agora non somos moitas no corpo. Ai, eso non lle debe preocupar a vostede, querida. Personalmente opino que nosas mulleres temos un tacto especial para isto dos conflitos, moito máis que os homes. Iso penso eu tamén. Tamén aproveitamos a visita para recoller os xoguetes do fondo de Nadal. Ah, moi ben, moi ben. Eso sí que é un bo exemplo, eso de arranxar xuguetes vellos para alegrar o Nadal dos nenos pobres. Pois non é un entretemento, xa que na comisaría un cansa de xogar as cartas.
E posta a limpar o revólver e nunha desas escapas un tiro e fireste un pé. Teddy, querido, por que non subes ao cuarto de tía Marta? Os pés da cama hai unha caixa chea de xoguetes. Baixala, por favor. E que tal está a súa dona, Capitán Clay? A dona do capitán estuvo malísima. Pulmonía. Canto yo sinto de verdad. Oso! Oso! Vou a ir á cociña a porque un poquinho de caldo para que yo leve. Non se moleste máis, señorita Avis. Así xa vostede demasiado por ela. Non é molestia ninguna, Capitán Clay. É caldo fresco feito desta mañán. A miña irmán Marta acaba de levar un pouco un veciño, o señor Benici, que está maliño. Enseguida yo traio, E mentras tanto poden vostedes sentarse e tomar unhas pastas. Deca logo. Non se lle pode impedir de que fagan boas obras, sin ningún interés. Sin decirles de que partido son nin por quen votan. Sí, cando me trasladaron a min aquí a Brooklyn, a miña irmán estaba moi enferma. Cando aloguei a casa do lado e me quedei ao cuidado da miña sobrinha Elena, podolles asegurar que se coñecín a verdadeira bondade e a verdadeira generosidade foi cando coñecín as irmás Brewster. Coronel, dixo que xa non faría máis iso. É que teño que convocar ao goberno por cuestión de abastecemento. Antes dáballe por convocar ao goberno en plena noite. E os veciños queixáronse. Creo que lle teñen algo de medo. Pero é inofensivo, non? Cree que o difunto presidente Teodoro Roosevelt. Menos mal, podía creerse cousas peores. Pois tamén é mágoa que nunha familia tan boa como este teñan semellante tolo. E, ben, o seu pai, o irmán das velliñas, estaba un pouco. E o pai delas, o avó de Teddy, estaba bastante tolo, según din. Ben tolo, mas ben raposo. Chegou a gañar 1 millón. É certo, pero aquí en Brooklyn. Sí, facía de médico, era unha especie de curandeiro, cousa polo estilo. O sarxento Edwards, lembrase ben. Esta casa era unha especie de clínica que facía experimentos cos clientes. De cando en vez equivocábase, según din. A policía de entonces non facía nada ao respecto. A policía non estorbaba moito, xa que lle era útil para as autopsias, e sobre todo en casos de envenenamento. A cuestión é que as fillas herdaron todo, gracias a Deus. Por non aproveitaron moito para elas que digamos. Eso é certo. Conozo eu as súas boas bondades. Non sabe vostede ni a cuarta parte. Non? Cando eu estaba no departamento de persoas extraviadas, tratei de seguir a pista a un vello que desaparecera e que nunca máis se atopou. Saben vostedes que hai unha axencia de alugueres que ten esta casa na súa lista? As irmás Brewster non alugan nada, pero teñen a certeza de que se alguén aparece por aí na procura dun cuarto, atopan. E cando marche, marche ben comido, e ao mellor con algúns dólares no peto. Gústalle descubrir persoas necesitadas para facerllo saber. ¡Qué alegría Que tal, verlos! señorita Brewster? Capi, ¿qué tal, Capitán Klein? Ben, Señora señorita Brewster. Harper. Querida. Este é Sisi, a miña nova compañeira de ronda. Viñemos a polos xoguetes do Nadal. Oh, sí. É formidable atopar mulleres decididas a coidar da seguridade cidadán. Moitas gracias. Bueno, pois entón vou polos xoguetes. Non, xa vai o coronel. Semella que falla a aprobación do goberno. Naturalmente. Que tal está a súa dona? Está mellor, a súa irmán vai por un pouco de caldo para ela. Oh, sí, fixémola esta mañán. Acabo de levarlle unha cunca a un pobre home que rompeu todos os osos. Unha pena. Xa chegaches, querida? Que tal está o señor Benici? Oh, moi mal, teño medo. O doutor quere operar mañá. Non me digas. Sí. E deixaranos a nos presenciar a operación, Oh, querida. no. Di o doutor que está prohibido. Ai, que lástima. Sí. Aquí ten, capitán. Este é o caldo para súa dona. Xa verá vostede como lle senta moi ben. Está moi quentiño. Gracias, señorita Brewster. Espléndido. Que contentos se van por os nenos. Ese barco? Ah, é o Oregón. Mais o Oregón ten que ir para Australia. Pero, Teddy. Teño un desafío con Bob Evans. Pero, Teddy... Non pode loitar outro no seu lugar. No, Está ben, nos retiramos, señoritas, 1 millón de gracias. A vostedes e gracias pola visita. Adeus, querida, encantada de coñecela. Bueno, queridas,
Eu tamén me teño que ir. Antes de que se vaya, señora Harper, O asalto! O asalto da fortaleza! A fortaleza. É que para ele as escaleiras son o outeiro de San Xoán. Pero nunca lle fixeron entender de que non é o defunto de Theodore Roosevelt. Oh, pero que ele é tan feliz sendo o presidente Roosevelt. sí, dunha vez, lembras, Marta? Intentamos que deixara de ser Roosevelt para pasar a ser George Washington. O cambio viríalle moi ben, pero... Encabuxouse, estuvo 4 días metido debaixo da cama. Xa non quería ser ninguén. E nós preferimos que sexa Roosevelt a que non sexa ninguén. Bueno, mira, o que teñen que estar é ustedes contentas. Si ese é o seu gusto, está moi ben. Mira, rógolles que lle fagan asinar estes papeles. Sí, Marta, verás, é que a señora Harper opina que canto antes Teddy firme estes papéis para ingresar no psiquiátrico, moito millor, claro que nunca antes de morrernos. É porque os ten que asinar agora? Ten que ser canto antes, señorita Marta. Supóñase que os señoras quere levar a ustedes primeiro, por casualidade. Despois sería moi complicado e moi difícil que Eva, o que Teddy quixera firmar. Sí, entendo. Daría lugar a unha situación moi desagradable. Oh, por suposto. E voulle a decir, irá a firma o doutor Witherpool. O doutor intraseitado, claro está. E quen é ese doutor Whittle? O director do sanatorio, querida. Mira, mañán mesmo para ir coñecendo a Teddy. Claro, claro. Bueno, pois agora deixoas, porque senón Elena seguro que me querrá vir a buscar. Bueno, Entonces, vaya. xa me vou. Que pase un bo día, señora Gracias por Harper. todo, querida. Gracias. Adeus, querida, e vealle saludos a Elena de nosa parte. Será E, por favor, non se preocupe vostede polo de Teddy, e moito menos polo de Mortimer. Eso de que sea crítico teatral é moi normal. Alguén ten que facer ese traballo. Sí, naturalmente, naturalmente. Vaya, e coitado polo cemiterio. Ave, querida. Sí? Non era tarde para tomar o té? A lo mellor tamén é un poquinho tarde para cear, querida. Sí, por qué? Ai, un momento. Teddy, ven, teño boas novas. Vas a ter que ir a Panamá a acabar unha nova esclusa no canal. Oh, bravo! Formidable! Entón, vou arranxar para a viaxe. O asalto! O asalto! Ave, querida, se fixéstelo todo, ti soa. Eu soia e divinamente, querida. Pois vou ver. Pero, Marta, Sí? lembra que estaba eu soia, querida. Pois entón, onde? Por que non lle botas un ollado ao arcous? Sí. Agarda. Será? Querida Elena, pasa, bonitiña. Que tal? Que te trae por aquí, bonita? Boas tardes, señorita Marta. Cren que a miña tía ainda estaba aquí. Acaba de marchar, non te atopaches con ela? Non, viña cruzando polo cemiterio. Mortimer ainda non chegou. Pois non chegou aínda, querida. Non, quedáramos en vernos aquí. Francamente, Mortimer non che debería de facer isto. Facerme que? Pois cando un cabaleiro convida a unha dama, el debe de ir a buscala á súa casa. Ai, por favor, non lle digan nada. A min encanta ir ao teatro con él. E a nós, querida, xa que Mortimer ten que ver esas obras de teatro tan aburridas, sexa o carón da sobriña dunha amiga nosa de confianza. Pero senta, querida, non queres sentar? Ai, que dirás de nós? Aínda meses sin recoller. Ave, querida, non fagas nada na cociña ata que chegue Mortimer. Despois axudareiche eu. Non debe de tardar. A ti asustaría se eu non me atopar na casa. Vai ser mellor que vaya a darlle as boas noites. É unha vergoña que non atoparas a Mortimer. Se chega, díganlle que volto de seguida. ¿Qué tal, Elena? Hola, amor. ¿Cómo está, tía Marta? Oh, Mortimer. Abi, chegou Mortimer. ¿Ya marchabas? Ialle dicir a tía que se fora deitar. É capaz de agarrarme de pé. Creo que eso non se leva ni tan siquiera en Brooklyn. Mortimer, querida, Ai. xa chegaches? Hola, bonitiña. ¿Qué tal está? Moi ben, querido, a ti? Eu? De primeira. E vostede xa vexo que non cambiou nada dende onte. No, dende onte non cambiei nadiña. Ímonos sentar. Veña, e charlamos un pouquiño.
Veña, vinde sentade. Querida, Sí? temos cousas que facer na cociña. No, querida, na cociña non hai nada que facer. Sí, querida, as cousas do té. Sí. Ah, as cousas do té. Claro, as cousas do té. Ten razón. Bueno, deixo vos oiños para que poidades falar tranquilos. Sentídevos como na propia vosa casa. Como se estuverades na vosa propia casa. Daste conta do complot? Sí, as pobres teñen boa vontade, pero faltalles inventiva. Si, faltalles inventiva. Onde queres que vayamos cear esta noite? Onde queiras, non teño moito apetito. Mellor, fai pouco que tomei o té. Que tal se ceamos despois de sair do teatro? Pero farase moi tarde, Mortimer. Coa porquería que imos ver esta noite, podremos cear antes das 10. Deberías ter máis consideración coas obras. Acaso as obras teñen consideración comigo, querida? Non pensarás a ir na metade da revista. Revista. Pero se a revista non se estrea esta noite, querida. Ai, non. Non coñeces as costumes do teatro? A revista non se estrea sin que se lle cambie 3 veces os títulos ou sin que sufran 4 aprazamentos, cando menos. Eu que agardaba escoitar algo de música esta noite. Que superficiales. Nada diso. E a ti as obras producense un efecto estrano. Si, as revistas humanizante. Cando vamos ver unha obra seria, fasme viaxar no metro, co proletariado. E dasme unha conferencia sobre o teatro. Pola contra, cando vamos ver unha revista, acompáñasme a casa en taxi e ata me fala amor. Un momento, querida. Esa acusación non é de todo exacta. Si, xa sei. Despois de ver un drama de Bergman, dixéchesme que eu era unha auténtica beleza. Non pensas que só ten moita aquela para unha rapaza. Pero despois de ver unha revista, dixéchesme que eu tiña unhas pernas preciosas. É certo que as teño preciosas, eh? Bueno, para ser a sobrinha inocente da túa tía, sabes moito da vida. Isto faime lembrar que lle teño que dicir a tía que se vai a deitar. Por certo, Mortimer, non pensas que lle deberíamos dicir ás tías que imos casar? Non pensas que che quero meter presa? Pero agora que nos parecen contentos con a nosa relación... Moi ben, cando queres que casemos? Axiña, esta mesma noite. Mortimer, onde deixaste o romanticismo? Ademais, coido que a tía ha de querer que casemos co novo párroco. Dis que é un portento. O que me faltaba, que tú a tía fixera da nosa boda unha ceremonia solemne. Crees que estás a facer a crítica do acto nupcial? Perdoa, querida, parece unha enfermedade profesional. Pode que lle faga unha boa crónica aos treos esta noite. Mortimer, non me queiras tanto. Vou telefonear a un colega para que publique a noticia. Nada diso. Falarei coa tía e fixaremos a data. Ben, ben, moi ben. Hola, Mortimer. Como está vostede, señor presidente? Colosal, sinceramente colosal. Que novas me traes? Unha soia, señor presidente, pero moi boa. O país está con vostede. Xa o sabía. Non che parece formidable? Pero bueno, teño presa. Voume. Adeu. Adeu. A onde vai? A Panamá. Panamá é o soto. Entretense cavando os cruces po canal. Es moi bo con el. E o pobre parece que se cariñou contigo. Teddy sempre foi o meu irmán preferido. Preferido? E lo, tes máis irmáns? Sí, hai outro. Jonathan. Nunca oí falar del. Non nos gusta falar de Jonathan. As túas tías nunca o nomearon. É que non nos gusta falar del. Foise de Brooklyn fai moito tempo. Era un deses rapaces cruéis que parten os vermes cos dentes. E que foi del? Non sei, quería ser ciruxán como o avó. Naturalmente meteuse líos cando se puxo a exercer a medicina. Non se vos fai tarde para ir ao teatro, queridos? Non, non imos tear, temos aínda media hora. Ah, pois daquela deixo vos ollos outra vez. Non se moleste, eu marcho para casa, voulle dicir a tía que se vai a deitar. Ah, Cada vez que saio contigo a pobre reza unha oración. Si a oración non é demasiado longa, agardareite aquí toda a vida, querida. Volto de seguida, vou polo cemiterio. Mortimer, é a primeira vez que te escoito falar de oracións. Vese que Elena está a exercer unha boa influencia sobre ti, querido. A propósito, tía, vou casar con ela! Non me digas, Mortimer! Sí! Ai, que ben, queridinho. Voulle
chouta por riba das tumbas, miren. Cando volte, Elena, temos lo que festexar. Para cando será a boda? Ainda non sabemos. Non viron un sobre grande cuns papéis? Sí, por aí andará. Queda algo na cociña para poder festexalo, querida. Naturalmente. E cando volte, Elena, abriremos unha botella de champán, Mortimer. Que che parece? Ben, é un capítulo do meu libro sobre Torao. E pensar que todo aconteceu neste cuarto. Dei, Mortimer, déixate. Debe ser dun romántico estar coa túa moza o teu carón vendo hoxe unha obra de teatro, Mortimer. Como se titula a obra de teatro de hoxe? Un morto nunha caixa. Ai, meu Deus, que títulos lle poñen as obras. É unha obra un tanto interesante. Ao erguerse o pano, o primeiro que se ve é un morto. Hola, amigo. Tiadi, Tiadi. Sí, querido. Vostedes querían levar a Teddy a ese sanatorio, ¿verdad? Porque... Sí, precisamente por eso estuvo ahora por la tarde a señora Harper aquí. Quere que firmemos estes papéis canto antes para levar a Teddy ao psiquiátrico. Ten que ser de contado, hoxe mesmo. Sí, eso mesmo diela. Porque a nos poderían nos pasar algo, entón xa se sabe. Baixan abaixo, está no sótano, tráiano. Oh, no. Cando Teddy traballa no canal non se lle pode molestar. A que ven tanta Tía Marta, presa. dígolle que ten que ser de contado. Está firma noite. Pero, a que ven tanta presa, querido? Está ben. Tías, sinto moito. Teño algo horrible que comunicarlle. Un momento. Tentemos non perder a cabeza. Tías, vostedes saben que lle demos todos os gustos a Teddy porque queríamos que era inofensivo, verdade? É inofensivo. Era! Por eso hai que internalo, tía. Pero, Mortimer, como se che pode meter na cabeza que nos vamos a separar de Teddy estando nos vivas? De ninguna das maneiras. Hai un morto no halcón! Sí, querido, xa sabemos. Saben? Sí, pero iso nada ten que ver con Teddy. Por suposto. Sí, pero... Quen é? Que fai aquí? Que lle ocorreu? Morreu, Mortimer. Tía Marta, os homes non acostumbran a meterse nos halcóns e morrer. Pero, querido, primeiro morreu, Mortimer. Sí, pero... Como, tía? Ai, Mortimer, que preguntón te volveches así de súpeto? Ese señor morreu porque nós lle puxemos un pouco de veneno no viño. Así que vostedes puxeronlle veneno no viño? Sí, puxemos yo no viño porque non se lle nota o sabor. No té ten un cheiro moi especial. Así que vostedes sabían o que fixeran? E non querían que a tía de Elena se enterara? Por suposto, querido. Eu mesma lle puxen o viño e bebeuno. E despois puxen o señor no arcón porque sería moi desagradable que a tía de Elena o atopara así. Comprendeu? A hora do té. E non lle vayas a contar a Elena, querido. Agora esqueceo todo, querida. Esquece todo que viches. Oh, Gabi, Dime, querida. cando saín estuve na casa da señora Schultz. Dixo que cando quixéramos podíamos levar a seu fillo ao cine outra vez. Pois cando queiras, podémolo levar mañán mesmo. Oh, sí, pero que non vou a permitir é que ese rapaz nos volva a levar a ver películas de medo. É que non deberían poñer películas que meten medo a xente. Bueno, vou pego a tía Marta para a cociña e deixo que te cas túas cavilacións, querido.
Aló? Póñame coa redacción. Al, sabes quen che fala? Ben, Al, ao saír do diario dixen un día, non si? Ajá. Debín de tardar media hora en chegar a Brooklyn. Ajá. Que hora tes? Non hai duda de que estou en Brooklyn. Tía Abby, tía Marta, veñan de seguida. Ai, sí, querido, que Que imos pasa? facer? Que imos facer? Que imos facer con que, Mortimer? Aí dentro hai un morto. Sí, querido, é o señor Hoskins. Ai, meu Deus. Eu non podo dar parte á policía, pero que podo facer? Que podo facer? Comeza por calmarte, Mortimer. Calmarme? Pero o señor Hodgins. Hoskins, querido, chámase Hoskins. E xa che dixemos antes que esqueceras todo. Chámese como se chame, non podemos deixar aí. Oh, no, Mortimer, non tiñamos pensado deixalo aí. Que pensan facer con elo? Xa está Teddy no canal preparando unha esclusa. Vostedes pensan soterrar ao señor Hoskins? Claro, querido, como os demais. Os demais? Claro, querido. Cando vostedes din os demais, queren dicir os outros. Logo, significa que hai outros outros. Pois sí, Mortimer, con este fan 11. No, Sí, Abby. no, querida, con este fan 12. Non, penso que estás equivocada, con este fan só 11. Estás equivocada porque cando chegou o señor Hoskins aquí, dixencheu, Marta, con este faremos a dúcia completa. Pero que miña irmán, querida, eu penso que o primeiro non habería que contalo. Así que son 11 en total. Aló? Mira, Aló? Al, se soubeses que agradable resulta oír a túa voz. Oh, non estou bébedo. Mira, chamín te fai un intro porque me sentía un poquinho pirandello. mira, sexa o que sexa, están todos aterrados aí no soto. Pirán, é o mesmo, mira, escoita, trata de dar con George. Sí, para que se ocupe da crónica. Dígoche que trates de dar con ele, eu non podo facer a crónica. Para iso son o xefe da sección. Non, dígoche que non. Ben, por favor, onde estábamos? 12! 12! Sí, a túa tía Abby ten razón, son 12 en total. Mortimer? Imos ver. Séntese, tía. Quen foi o primeiro? O primeiro foi o señor Midgley. Era un anglicano e chegou aquí para alugar un cuarto. Sí, foi xustamente cando ti estabas en Nueva York. El estaba tan soliño no mundo e a nos dounos tanta mágoa. O teu cuarto é tan bonito, Mortimer, e tan soleado, que era unha pena que estuvera baleiro. Dounos moita pena. Non tiña ninguén no mundo, non tiña nin amigos nin familiares. Sí. Era un villiño moi solitario. Sí, querido, así que decidimos axudalo, pero non nos dou tempo, porque o señor Midgley morreu inmediatamente dun ataque ao corazón sentado nesa mesa. Quedou morto aquí neste sillón. Como cho conto? Que terrible debeu de ser para vostedes. Ana, non. Oh, non, querido. Era como voltar ao pasado. Teu avó, que xa nos tiña acostumadas a ter un ou dous cadáveres estomballados por toda a casa. Sí, querido. Verás, Teddy, que traballara no canal de Panamá, pensou que era unha víctima da febre amarela. Así que cumpría soterralo canto antes, comprendes? Así que levámoslo a Panamá, metémolo na esclusa. O sea que non te debes de preocupar por nada. Nós sabemos perfectamente o que hai que facer. E xa sabes que a tía Marta se dá moita maña cos guisos, verdade, Marta? Así que foi iso o comezo de todo. Ese home que entra, ese home que morre. Pero eso foi unha casualidade, Mortimer, e nós non podíamos depender das casualidades. Acordaste dos tarros de veleno que había no laboratorio do avó? Ti xa sabes que moi tía Marta se dá moita maña cas mezclas. Lembra que ti probas os seus guisos moi a miúdo, querido. Verás, mira, por cada 4 litros de viño de froitas poño unha culler de arsénico, media de estrictina, un chisco de cianuro.
podría engolir ni un bocado. Bueno, agora que xa o sabes todo, síntome moito máis relaxada. Non te enfades, querido. Pero que a tía... Dese conta de que estaba nerviosísima e teño que contar todo. Este, querida, tens que marchar para a túa casa. Eu chamarite mañan. Mañan. Sí, non sabes que te chamo casi todos os días, querida. Pero non íbamos ao teatro esta noite. Non, non imos ao teatro, querida. Que loco, por que non? Que pasou? Non pasou nada, querida. Entón, botaron todo o diario, Mortimer. Non me botaron do diario, solo que non vou facer a crónica esta noite. É preciso que marches para a túa casa. Pero supoño que me poderás contar, non? Non, Elena, non podo contarcho. Pero se nos casar. Casar? Esqueceches o que acordamos fai 15 minutos. Eu acordei tamén. Bueno, pois, por min que se seguen pé. Mortimer, non pode ser que querías casar conmigo e aos 5 minutos me botes da tua casa. Elena, non estou intentando botarte, querida. Queres marchar de aquí? Non quero. E non me penso ir ata que non me des unha explicación. Elena! Aló? Al, agarda un momento. Si é importante. Agarda. Elena, ti és unha moza encantadora. Eu adórote. Mas agora teño graves problemas que afrontar. É preciso que marches para a túa casa e agardes ata que eu te chame. Non te fai algo dominante comigo, queres? Elena, cando teñamos casado, supoño que serás un poquinho menos pesada e máis inteligente. Cando teñamos casado, si é que casamos, supoño que ti serás un pouco máis educado. ¡Oh! ¡Elena! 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 ¡Oh! ¡Elena! ¡Oh! ¡Oh! ¡Yavi! ¡Al! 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 É o teléfono, querido, é a porta. Oh, señora Harper, a que debemos esta visita, querida? Veño porque Elena me contou da boda, estou un pouco preocupada, señorita. Pois nós tamén o sabemos, sabémoslo por Mortimer. É que de Sente. repente sentí necesidade de falar con alguén. Pois píllanos poñendo a mesa para cear. Que tal está, señora Harper? Parece un pouco preocupada polo da boda de Mortimer e de Elena. Aló? Póñame con Al, coa redacción. Al! Eu sempre Redacción! quixen que Elena casara, Ai, perdón, equivoquei. pero nunca pensei o que iba a ser de min despois nesa casa tan grande. Oh, pero señora Harper, eso non é un problema moi grande. Sí que o é, querida, sí que o é. Eu sin Elena a vida xa non será o mesmo. Ai, querida, pero iso non debe ser un problema para vostede. Seguro que vostede ten algún familiar, algún parente cercano que a poida coidar. Todos temos alguén, Non, querida. querida, non teño máis familiares que a Elena. E se Elena se casa quererá vivir co seu marido e eu non lle quero estropear a súa felicidade. Claro. Eu ao fin e ao cabo xa vou vella, os anos non pasan en vano. Claro, querida. Pero parecerá unha parvada, pero non sei que decisión tomar, Dios mío. Pois a verdade é que iso non é un problema, verdad, Marta? No, nos axudamos a moitas persoas como vostedes. Sí, Aló? querida. Aló? Al? No, dígoche que non pode facer a crónica esta noite. Vostede non? o que ten Que é se ocupa George. preocuparse. Sempre tan valente, seu sobrinho. Oh, no. Debe ser que está nervioso polo da boda. Ten que haber alguén por aí. Mira a ver se hai alguén. Agardo. Eu xa sei que ustedes me fai moita compañía, pero eu non quero ser un problema para nadie, querida. Claro, eles son mozos, querida, e teñen que facer a súa vida. Vostede ten que tranquilizarse, probar un pouquiño deste viño de froitas. que Xa máis facemos. bebo, querida, xa Ai, máis pero bebo. é viño de froita, señora Harper. De Facémolo froitas. nos mesmas. De froitas. Non bebo viño de froitas desde que era cativa, querida. Non habrá ningún electricista por aí. Mira a ver se hai alguén. Bueno, eu necesitaba falar con alguén para ver se me tranquilizaba un pouco máis. Pero... Beba, querida, este viño non lle fai mal a ninguén. Oh, non estou bébelo. Pero vamos comenzar agora mismo. Non entendo nada de viños, pero nada. Pero este non parece que lle faga mal a ninguén. Que va, querida, está feito con todo o amor do mundo por Marta e por min. Mortimer! Ustedes teñen colleita propia, non, señorita Mortimer, Marta? non fagas iso. O viño non está cheo de vides. Quere que o maten? Quere que o envenenen? Quere que o asesinen? Pois marche desta casa. Marcha agora mismo. Marche se non quere que o maten. Mortimer!
para que me entendan. Non só está penado pola lei, sino que non está ben que vostedes fagan iso. A xente non comprendería. A señora Harper non comprendería. A señora Harper precisaba da nosa axuda, Mortimer. Abby, non lle tivemos que haber contado nada. O que quero dicir é que isto converteuse nunha mala costume. Mortimer, nós non nos acostumamos a meter nos teus asuntos. Non vexo eu porque te tens que meter ti nos nosos. Aló? Al, está ben, irei a ver o primeiro acto. Vou nos poñer a pingar. Escoita, Al, trata de dar co abogado. Sí, que teño un problema. É importante. Non me falles, Vou de contado. Queridas tías, vou para o teatro. Pero antes quero que me prometan unha cousa, tías. Que? Eu querolles moito. E sei que vostedes me queren a min. Eu por vostedes faría calquer cousa. E agora o que preciso é que fagan unha pequena cousa por min, tías. Que? Nada! O que quero é que non fagan nada. Non deixen entrar a ninguén. E non saquen ao señor Hoskins do seu sitio. Entendido? Pero é que o señor Hoskins íbamos a facer os funerais metodistas. Funerais? Por suposto, non pensarás que imos enterrar o señor Hoskins sin os seus precisos funerais. E non poden agardar ata que eu chegue? Sí, Mortimer. Entón, Mortimer, estarías dispostos a axudarnos? Sí, tías. Ai, Marta. Pois entón, deixaremos os funerais para antes da cea. Ti lembras a voz que tiña Mortimer cando estaba no coro infantil? Poderá cantar os signos metodistas. Ah, que Vou para o teatro. Pero antes quero que me prometan eso. Que non deixen entrar a ninguén e que non saquen o señor Hawkins do seu sitio. Prometido? Bueno, Bueno, Marta, ahora podemos yo prometer. Xa ves que Mortimer está disposto a axudarnos nos funerais. ai, sí. Bueno, prometido. Vou para o teatro. E fagan o que lles pido. Volvo de contar. Abby, querida. Sí? Que rara topo hoxe, Mortimer. Eu sei o que é. E que é? Esos son os nervios da boda. Todos os homes se poñen moi nerviosos cando van casar. Ai, pois terá razón. Espero que a Mortimer lle sirva a lúa de mel de vacacións, xa que traballou moito este verán. Por suposto, pero desde que sale con Elena vennos a visitar moito máis a Cotío e eu estou moi contenta. Sí, Ai, despois faremos uns funerais preciosos. sí. Estou a pensar que xa que Mortimer nos vai axudar a cantar os himnos, precisará un libro. Penso que teño un no meu cuarto. Está ben. Marta, querida. Sí? Oxe, o máis propio é que ti leas os signos. Estás segura, Abby? Creo que sí, porque eu fixen o resto, así que é o máis xusto. Pois entón creo que vou a poñer a mantela negra de mamá e o broche antiguo. Vou abrir. Abby, Que? prometemos non deixar entrar a ninguén. Ah, é verdad. E quen será? Pois entón vou abrir. Abby? Vou a ver. Vou a ver. Son dous descoñecidos. De verdade? Sí. A ver. E teñen un automóvil aparcado diante da porta. A ver se os coñeces. Non, querida, non nos coñezo de nada. Teñen unha cara moi rara. Oh, Abby, quen será? Non sei, pero é mellor que apagues a luz porque parece que queren entrar. Apaga a luz, Marta. Ai. Ai, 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 ai. Vente, querida. Ai, ai, quen será? Non sei. Adiante, doutor. Esta é a casa da miña nenez. Cando era neno, non pensaba máis que en escapar. Agora alégrome de poder escapar para voltar aquí. Este é un bo acocho, Johnny. A miña familia aínda debe de vivir aquí. Hai algo dos Brewster en todo isto, sen a menor dúbida. Agardo que haxa unha terneira gorda para recibir ao fillo pródigo. Johnny, teño fame. Mira, viño.
É como se nos estivesen a esperar, doutor. Bo presaxio. Quen son vostedes? Que é o que fan aquí? Tía Abby. Tía Marta. Marta, prende a luz. Prende a luz. Fora desta casa. Son Jonathan. Vostede? Vostede non é Jonathan? Sí, tía Abby. Son o seu sobrinho Jonathan. Non é verdade? Vostede non é o noso sobrinho Jonathan? Sí, son Jonathan. E este é o doutor Einstein. Non é verdade? Vostede non é Jonathan? E ese señor de aí tampouco é o doutor Einstein? Non é o doutor Albert Einstein, tía. É o doutor Hermann Einstein. Así é todo, parece a voz de Jonathan. Entón... Ah, vexo que ainda leva o anel que mercou a boa Brewster en Inglaterra. E vostede, tía Marta, ainda leva polo alto para agochar a cicatriz que lle fixo o ácido do avó. Pois a ver se vai a ser Jonathan. Pero entón, Jonathan, tiveches algún accidente que che pasou na cara, querido? Non. O doutor Einstein é responsable da miña cara. Muda a cara das persoas. Practica a cirurxía estética. Oh, Abby, querida, mas esa cara eu xa vin antes. Acordaste cando fomos ao cine a ver aquela película de medo? Pois esa é a cara. Calma, Choni, calma. Non se preocupe, señoras. Nos últimos 5 anos fixille 3 rotos diferentes a Choni. Ben vida esa película. A verdade é que iba un poquillo intoxicado. Xa ve, doutor, o que ten feito comigo. Ata nin a miña familia me recoñece. Choni, lembra que está na túa casa, nesta fermosa casa. Teme falado tanto das súas tías de Brooklyn. Vostede reconoce, non? Saben que é Choni. Díganlo. Bueno, pode ser, pero é que pasaron tantos anos. Onde estiveches atada agora? Sí, onde estiveches? En Inglaterra, Sudáfrica, Australia e nos últimos 5 anos en Chicago. O doutor Einstein, amás eu, tiñamos negocios xuntos. En Chicago tamén estuvemos nós, na última feira mundial. Sí, facía moita calor en Chicago. É verdade, case afogamos. É maravilloso volver a Brooklyn outra vez, queridas tías. E vostedes están igual que sempre. Sempre as lembrei así, amables, encantadoras, hospitalarias. E o meu querido irmán Teddy dedicouse á política. O meu irmán doutor quería ser presidente da República. Teddy está moi ben, pero tamén está moi ben Mortimer. Sí, xa o sei. Vin un retrato seu na sección que escribe no diario. Vese que chegou a cumprir as súas arelas juvenis. Bueno, Jonathan, foi un verdadeiro placer verte de novo. Pero Querida temos... tía, dá gusto atoparse na casa outra vez. Xa, pero nós temos moito que facer na cociña. Sí, a non ser que teñas prisa por ires a algún lado, Jonathan. Daquela darémonos presa na cociña, verdade, Marta? Vamos, Abby. Choni, e onde iremos agora? Temos que dicirlo asiña. A policía ten fotos desta cara. Tenemos que buscar un sitio para operar e outro para a señora Esperanza. Non te preocupes por ese lixo. Pero, Choni, temos unha bomba entre mans. Esquece a Espenalzo. Pero, Choni, era un bo tipo. Non podemos deixar un cadáver no coche. Era bo tipo. Levono no seu coche ao final e fixetes... Cargátelo. Dixo que me asemellaba a Boris Karloff. Esa é túa obra, doutor. Veña, Ti Choni. me fixeches esta cara. Veña, Choni, a meña vecha cara canto poida. Ten que ser esta noite. Agora non teño fame, estou débil. Ben, Jonathan. Estamos moi contentas de que viñeras a visitarnos, pero lembra que ti nunca foches moi feliz nesta casa. E nós tampouco fomos contigo. Non saben como lamentei as dores de cabeza que lles daba cando era neno. Non me sorprende que teñan eses sentimentos de mí. A verdade é que foches un verdadeiro suplicio para nós.
Non yo sinto por min, tías, senón polo doutor Einstein. Prometinlle que, aínda que pasásemos as presas por Brooklyn, e o traer aquí, para que probara un dos deliciosos pratos que prepara a miña querida tía Marta. Oh, pois sintocho moito, pero na cociña non queda nada. Si, Avi, penso que sobrou un pouquiño de asado. Asado! É o menos que podemos facer por eles. Tía Marta, moitas grazas. Quedamos a cear. Imos. Ben, daquela darémonos presa. Se vos queredes asear, podedes utilizar o lavabo do laboratorio do avó. Ainda o teño. Sí, está tal e como el o deixou. Cando menos imos comer, Johnny. O laboratorio do avó. E tal como o deixou, doutor. Magua non poder usar. Cando remates co meu. Sí. Aquí podemos facer unha fortuna. O laboratorio está na bufarda. Un salón grande. Arrómbanse polo menos 10 camas. E Brooklyn aclamando o teu talento, doutor. Non sexas optimista, Johnny. Penso que chegamos a Brooklyn antes de tempo. Ti non coñeces o barrio. En Brooklyn, todo mundo precisa dunha cara nova. Sí, pero hai tantas que están no caldeiro. Non, só unha pequena porcentaxe. Ademais, os rapaces de Brooklyn teñen soa de pagar xenerosamente para librarse da cadera. E despois que facemos? Despois, esta casa será o noso cuartel xeral durante moitos anos. Joder. Temos unha casa moi tranquila, doutor. Hai moita paz aquí. Eso sería fenomenal. O as túas tías tan doces sería formidable. Que vamos a dormir aquí, vamos por aquí paxe. Non, doutor. Temos que agardar a que nos conviden. E si se negan? Convidaránnos, doutor, convidaránnos. Non se preocupe por iso. Todo semella un fermoso soño. Tan soño, supoño que non estamos a soñar, verdade? Non, doutor. Por eso nos convén tanto esta casa. Pola tranquilidade. ¡O asalto! ¡O asalto! Sí, miñas queridas tías, os 5 anos que pasei en Chicago foron os máis felices da miña vida. Sí, de Chicago fomos a South Bend, en Indiana. As tías non lles pode interesar o noso paso por Indiana. Ben, Jonathan, vese que tiveches unha vida moi interesante, mas non te debemos deixar falar ata tan tarde. Podo lles dicir, o meu encontro co doutor Einstein en Londres mudou toda a miña vida. Como lembrarán, estiven en África do Sur negociando con diamantes. E despois en Ámsterdam, que é o seu verdadeiro mercado. Pero eu precisaba volver a África do Sur. E o doutor Einstein fixo posible esa viaxe. Moi bo traballo. Cando lle cambiaron as vendas da súa cara, a enfermeira tuvo que presentarme. Como gustaba daquela cara. Sempre levo unha foto de canda a min. Ben, aquí estás un pouco máis parecido, pero ainda non te semellas ao Jonathan de antes. Penso que volveremos a esta cara, doutor.
Sí, Choni, xa pasou o perigo. Ben, nos tenemos que... Vamos pa cociña porque temos que marchar, querido. Miñas queridas tías, quedei tan satisfeito por esta deliciosa cea que me sinto incapaz de mover un só músculo. Bueno, pero que non se nos está facendo un poquinho tarde. Atopeina! Atopeina! Que atopaches, te? A historia da miña vida. A miña biografía. Aquí ten, doutor. Xeneral, a foto de que tanto lle falei. O presidente Roosevelt e o general Guterres no canal do Panamá. Ve, este son eu. Este é vostede. Este son eu. Tanto cambiei. O que pasa é que esta foto aínda non foi tomada. Aínda estamos comenzando as excavacións. Pero ahora, general, teme que acompañar. Temos que revisar as novas esclusas. Non, Teri, Panamá non. Xa iremos a Panamá en outro momento. Está moi longe. Barbadas, está aí abaixo, nosotros. Nosotros? Bueno, é que lle deixamos cavar o canal de Panamá no Soto. General Guterres, como presidente dos Estados Unidos, comandante xefe do ejército e da armada, exíjolle que me siga inmediatamente. Teddy, penso que xa é hora de irse a deitar. Perdón, quen é vostede? Son o presidente Wilson. A dormir. Vostede non é Wilson, pero a súa faciana faiseme familiar. Querido, ese daí é o teu irmán Jonathan. Sí, agora mudou de cara. Sí. Ah, un prestidigitador. Teri, por que non te vas a deitar un pouquinho e descansas esa cabeciña? O teu irmán e máis o seu amigo Einstein teñen que voltar para o seu hotel. General Guterres, inspeccione o canal. Bravo, formidable. General. Sígame. A súas órdenes. Sígame, general. Pone esto. É no trópico, comprende? Bombollas. Tía Abby, paréceme que te equivocaches no do noso hotel. Nós non vivimos en ningún hotel. Vimos aquí directamente. Bueno, pois a 3 mazas de aquí hai un hoteliño moi bonito. Tía Marta, esta é a miña casa. Pero ti non te podes quedar aquí, Jonathan. Precisamos todos os cuartos. Precísanos. Sí, para os inquilinos. Logo, teñen inquilinos na casa. Non, pero vamos a telos. Daquel home o antigo cuarto estará libre logo. Pero non cabería desos dous. Ocuparemos o mesmo cuarto. Non vai a poder ser. Vos non vos podedes quedar nesta casa. O doutor Einstein e máis eu precisamos dun sitio para dormir. Esta mesma tarde lembraron como acostumaba a ser de pequeno. Non sería moi agradable para ningún de nós ter que voltar a... Será mellor que os deixemos quedar por esta noite, Abby. Por favor, amañen o noso cuarto. Hai no que airear un pouquiño, nada máis. Normalmente témonos preparados para que cando veñen os inquilinos os poidan visitar. O doutor Einstein é un hóspede moi distinguido. Imagino que vostedes aínda non aprecian as súas habilidades. Pero apreciaranas. Dentro de poucas semanas vanse topar cun Jonathan moi distinto. El non te pode operar aquí, Jonathan. Esquecera dicirlo. Imos converter o laboratorio do avó nunha sala de operacións. Ah, non! Non ides convertir esta casa nun hospital. Hospital, arredémonos. Será un salón de beleza. Doutor, as miñas queridas tías convídanos a vivir con elas. Non, Ai, sí. solamente por esta noite. Por favor, amañen o noso cuarto. Abby, querida, só por esta noite, Marta. Xa verás como logo marchan. Só por esta noite, Johnny, sabes o que te pei nosotros? Que? O canal de Panamá. O canal de Panamá. Se veía que estaban esperando para o señor Esperanza. Técnica unha fosa de 1 metro por 2. Aí en baixo. Aí en baixo. Que original.
As miñas tías van vivir cun cadáver no soto. Acaelle ao señor Espenalzo a medida. Vamos a ter que meter ao señor Espenalzo pa dentro, doutor. E como E traeremos? andando non vai a entrar, E como traeremos? Cando as tías se deiten, deixaremos o coche entre a casa e o cemiterio. Despois, metemos ao señor Espenalzo por esta xanela. Pero, Choni, deitarse esta noite se temos unha cama para dormir. Deixa a botella, doutor. Mañá tenme que operar. E máis lle vale que desta non estea borracho. Senón, Choni, se te vou deixar a marca guapo mañá. máis lle vale. Senón... Jonathan, xa está o cuarto arranxado. Moi ben, pódense ir deitar. Nos imos deixar o coche detrás da casa. Oh, no, está moi ben, onde está? Non podo deixar na rúa, tías. Vai contra a lei. Ai, a lei. Non sei, les importará moito a lei, ma. Abi, querida, que imos facer? Temos que desfacernos do señor Hoskins canto antes. Canto antes Terry, te dio enterre nan. Nosotros era moito millor. Pois eu non penso convidar a Jonathan ao funeral. Por suposto que non, querida. Ah, Terry, querido. O general Gutters quedou moi contento. Así? Dixo que as esclusas tiñan as medidas axeitadas. Verás, querido, vas a ter que levar canto antes o señor Hoskins ao canal. Temos unha nova víctima da febre amarela. Oh, vaya golpe po general. Sí, por iso non debemos de dicir nada. Pero é que pertenece ao seu departamento. Inda así hai que guardar o segredo, Teddy, comprendes? Claro. Ah, secreto de Estado. Iso mesmo, querido, segredo de Estado. Prometido, Teddy. Teñen vostedes a palabra do presidente dos Estados Unidos. Ahora ben, como faceremos para guardar o secreto? Moi fácil, querido sobriño. Aténdeme moi atento. Eu agora vou apagar a luz aquí do salón. Ti baixas ao soto e cando todo este ás escuras e non haixa ninguén aquí, sobes e colles o señor Hoskins e lévalo ao canal. Comprendes? Sí. E despois nós iremos para o funeral. Iso mesmo. Digan que o presidente pronunciará un breve discurso. Ah, pero onde está o mal pocado? No arcón. A peste propágase. Nunca hubo febre amarela no Arcón. Marta, en canto volvan Jonathan e Mal o seu amiguinho, temos que intentar que se deiten o máis axiña posible. E despois nós, cando estén todos dormindo, vestirémonos para os funerais. Un dobre funeral. Mi querida. Sí. Ainda non vivo o señor Hoskins. Ai, pobriño, debe estar moi incómodo nese arcón. Sí. Valo ver agora mesmo. Oh, sí. Ai, que emoción. Non é nada, tías. Imos meter a equipaxe. Mira, Jonathan, xa tes o cuarto preparado. Pois váyanse a deitar. É que nos deitámonos moito máis tarde, querido. Vayan. Xa era hora de que eu viñera a cuidalas un pouco. Pero, Jonathan, é que nós tiñamos pensado deitarnos. Tía Marta, non me escoitaron dicir que se vayan deitar. Si, Abi, será mellor que subamos. Todo o mundo á cama. Eu vou apagar a luz. Abi. Venga, doutor, suba a equipaxe para o cuarto. É que teño que Doutor, apagar a luz. para o cuarto. Mañá subiremos os instrumentos para o laboratorio. Venga, tía Abi. Xa vou. Ide subindo vos. Más para adiante, tía Marta. Xa vou. Agora mesmo. Sí. Marta, querida.
Johnny. Johnny. Veña, doutor. Eu vou abrir a xanela. Vostede vai afora e pásemo. Johnny, pesa moito para min. Por que non vas ti pola xanela e pasamos e levamos a Panamá? Moi ben. Demo. Johnny, veña, vamos. Xa está. Carai, que cae un zapato. Johnny, está chamando a porta. Johnny. Señorita Abby. Señorita Marta. Señorita Abby. Señorita Marta. Quen anda aí? Teddy, é vostede? E vostede que? Eu son Elena Harper. Vivo aquí ao lado. Ao lado. Logo, que está a facer aquí? Viñen ver as señoritas. Prenda a luz, doutor. Paréceme que non é hora de facer visitas de cortesía. Pareceme que é vostede o que debería dicir que é o que está a facer aquí. Pero se nós vivimos aquí. Eso non é verdad. Eu veño aquí todos os días e nunca os vin. Onde están as señoritas? Que lles fixeron? Penso que é mellor que nos presentemos. O señor é o doutor Einstein. Einstein. É un grande ciruxán. E ás veces case que un meigo. Si xa. É vostede Boris Karloff? Eu son Jonathan Brewster. Vostede Jonathan? Ai, falaronlle de min. Falaron xustamente esta tarde por vez primeira. E que lle dixeron? Nada, que había outro irmán chamado Jonathan, máis nada. Bueno, pois, se xa está todo aclarado, vai ser mellor que marche para casa. Tería amabilidade de abrir a porta? Por que dixo xa está todo aclarado? Por que veu aquí esta hora? Que quere dicir con iso? Crin que andaba alguén pola casa. Creo que andaba alguén na casa. Crin, non era vostede o que andaba aí fora? Ese de aí non é o seu coche. Que máis viu? Mais nada, iso foi todo. Por iso viñen dicirlle as señoritas que chamaran a policía, pero si o coche é seu e vostede, non teño por que molestaras. Paréceme que minte. Johnny, o mellor te é verdade, deixémonos marchar. A min paréceme que minte. Unha muller que se mete nunha casa a estas horas, penso que é perigosa. Non debía andar solta. E agora, mociña... Por que tanto ruido? O funeral tiña carácter privado. Teddy, dígalle a estes homes quen son eu. Alicia Roosevelt, a miña filla. O asalto! O asalto! Teddy! Teddy! Doutor, o pano da manga. Que anda aí? Que pasa? Que sucede? Non é nada, tías. Sorprendemos a un ladrón. Un rateiro. Entón hai que chamar a policía. Xa chamamos nós. Váyanse deitar. Morty. Non conteste. Hola, tías. Ai, Morty. Mortimer, onde estabas? No teatro. Alrededor. E ainda sigue a función. Verás, querido, ese de aí é o teu irmán, Jonathan. Eu sei que desgraciadamente isto é un pesadelo, mas que é logo? Volvín ao fogar, Morty. Quen dixo que era? O teu irmán Jonathan. E aquel dali é o Dr. Einstein. Operoulle a cara, querido. Jonathan, ti sempre fuches un horror, pero non precisabas semellalo. Calma, Johnny, calma. Mortimer, esqueceches o que acostumaba a facerche cando era mornero. Non te lembras cando te amarrei á cama? Nin nos alfinetes debaixo das uñas.
Lémbrote como a máis noxenta, viciosa e venenosa forma de vida animal que xa máis coñecín. Basta, basta! Ides vos a poñer a pelexar agora, despois de tantos anos sin vervos. Non, tía, non habrá pelexa. Jonathan, aquí non faz ninguna falta. Vaite! O doutor Hastings e máis eu fomos convidados a ficar. Non nesta casa. Sí, querido, sinto, pero só por esta noite. Non quero que este perto de mí ni un segundo, tía. Choni, nos podemos dormir aquí. Só por esta noite, querido, prometemos yo. Está ben. Comprendes? Só por esta noite. Pero mañán a primeira hora fora. Mira, Choni, ti podes dormir no sofá, eu aquí no arcón. Onde van dormir? No antigo cuarto de Jonathan. Non, ese é o meu, e vou quedar. Oh, que canto me alegro, Mortimer. Ti no sofá e eu no arcón. No arcón? Sí. Non! No arcón non. No arcón dormirei eu. Choni, isto feime recordar ao señor Espenalzo. Espenalzo. Oe, Mortimer, non tes que te molestar. Axiña baixamos a equipaxe. Jonathan, és moi atento, pero non me convences. Mortimer, querido, eu mudo no cuarto de tía Marta e ti ocupas o meu cuarto, pero non tens necesidade de dormir no arcón. Non se preocupe, Tiago. Axiña baixamos a equipaxe. E Mortimer xa pode ocupar o seu cuarto. Jonathan, xa che dixen que o que durmo aquí son eu. Mortimer! Oh! Querido! Por pouco mátame! Matarte a ti! Oh, tía Abby! Tía Marta! Foi Jonathan! É que pensou que era un ladrón, querido. Non, foi algo moito peor. É unha especie de maniático. Teñolle medo, Mortimer. Pero, querida, estás tremendo. Trae un frasco de sales. E non é mellor un poquinho de café, un té ben quente? Sí, café para mí tamén. E uns bocadillos, que estou sin cear. Vale, enseguida. Marta, podemos deixar aquí os gorros e as luvas. Pero como? Ian sair? Sí, querido. Non saben que hora é? Mais das 12. 12! Elena, tens que marchar para a túa casa. Aconteceu algo? Pero non te acordas que íbamos a festexar o vosso compromiso? Ibades a tomar uns bocadillos, querido. Sí. Lembra-o? Vamos a preparar algo e abriremos unha botelliña de vino. Moi ben, moi ben. Non, viño non! Viño non! Que está a pasar nesta casa, Mortimer? Como que pasa en esta casa? Como que? Primeiro quedamos en ir ao teatro, pero cambiastes de idea. Despois decidimos que imos casar. Acepto! E 5 minutos máis tarde botasme da tua casa. Agora, despois de que teu irmán tratara de esganarme, botasme outra vez. E ben, señor Brewster, eu marcho, pero antes quero saber a que aterme. Queresme ou non me queres? Quérote moito, querida. Por eso non podo casar contigo. Volveches de tolo de súpeto. Penso que ainda non, pero é cuestión de tempo. Por eso non podo casar contigo, querida. Mortimer, non perdas o tempo. Terás que buscar outra excusa. Na sangre dos Brewster corre unha tara extraña. Que se chegases a coñecer a miña familia... Todo porque Teddy está un pouco... Non, ven de tempo atrás. Ti sabes que o fundador dos Brewster foi un dos que viñeron no Mayflower, verdad? Sí. Lembras que naquel tempo os indios arrancaban a cabellera aos colonos? Ben, pois o primeiro dos Brewster arrancaba aos indios. Pero esa foi historia pasada. Non, é a historia da miña familia. O meu avó, por exemplo, facía experimentos cos mortos para non correr o risco de matalos. Ese non tiña nada de tolo. Gañou $1.000.000. Aí tes a Jonathan. Ti mesma dixestes que era un asesino. Quixo matarte. Pero ele é teu irmán. E ti eu estou enamorada de ti. Aí tes a Teddy. Ti sabes quen se cree? Crees ao presidente Roosevelt. Ata Roosevelt cree que é Roosevelt, Mortimer. Non, querida, non. Ningún Brewster debería casar. Tome conta agora. E aseguro unha cousa. Se chego a coñecer a meu pai a tempo, proíbolle que casen. Mortimer, nada diso significa que ti estes tolo. Aí tes as túas tías. Elas tamén son Brewster. E son as persoas máis sans e doces que vin en toda a miña vida. Tamén elas teñen as súas manías. Teñen. Pero manías insignificantes, adorables. Amabilidade, simpatía, generosidade. Este outro. E hai moitos máis. Pero todos adorables e insignificantes. Non hai nada que me poida sentir das túas tías. Nada, querida, nada. Pero acaba de ocurrir algo moi importante. Tens que marchar para a túa casa, querida. Pero onde? Se estamos sós. Pensa que son un Brewster, un enfermo. Se pensa que facendo de pasar por tolo hasta de librar de min, es parvo. Tal vez ti non cases comigo, pero eu sí que caso contigo.
Non ves que te adoro, idiota? Adórasme. Claro que sí. Logo vaite, querida. Non me vas a acompañar ata casa. Teño medo. Pero de que, dun pasiño polo cementario? Non me vas dar un bico, Mortimer. Sí, querida. Boas noites, querida. Chamareite un día destes. Ui, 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 crítico teatral! Tía Avi, tía Marta, veñan de seguida. Sí, querido. Vostedes prometeronme que non entraría ninguén nesta casa mentre eu estivera fora. É que o teu irmán Jonathan... Non falo de Jonathan. É que Einstein veu con el. Non falo do Dr. Einstein, que é o que está no arcón. Se cho dixemos, querido, é o señor Hoskins. Non é o señor Hoskins, tía. E este quen é? Veña, tía, non me vai a vostede facer creer que non coñece. Pois non, querido, este non é un dos nosos velliños, este é un impostor, e se veo pensando que vamos a soterrar co señor Hoskins, vai de lado. Tía, non se escape pola tanxente, confese que este é outro dos seus velliños. Dígoche que non, este señor é moito máis finolis co señor Hoskins. Ai, Tía, por favor, non me vai a decir vostede que o señor Hoskins doulle idea a este señor de meterse no arcón. E a propósito, onde está o señor Hoskins? o señor Hoskins debe ter ido a Panamá, querido. Soterrárono! Non, aínda non tivemos tempo, porque desde que chegou o teu irmán Jonathan non temos ningún intre. Jonathan! Sempre soñamos con un dobre funeral, pero nunca desta maneira. Tía, Que? eu non podo dar crédito ás súas palabras. Non son taido de personas envenenadas por vostedes. Por suposto, eu endexa máis minto. Marta, querida, Marta. Mortimer, quero dicirche unhas palabras. Unha soia, non terás tempo pa máis, porque acabo de decidir que ti e o teu amigiño marchades agora mismo daqui. Alégrame que te deras conta de que ti e mas eu non podemos vivir baixo o mesmo teito. Pero penso que chegaches a unha solución equivocada, Mortimer. O que se vai este, toma a túa maleta e fora daqui. Jonathan, comeza a cansar, Esta é a túa función de benvida e despedida de Brooklyn. Fora daqui! Crees que porque che deixan esborranchar cuartelas nun diario, tes autoridade sobre mí? Eu quedo. Ti marchas e axiña. Jonathan, si pensas que me podes asustar, si pensas que teño medo de algo... A miña vida ten sido un tanto extraña, Mortimer. Pero ensinaron unha cousa, sabes? A non ter medo de nada. Marta, querida, queres entrar e mirar dentro do arcón? Sí. Oh! Hola, tía. Hola, tía. Jonathan! Jonathan! Por que non deixas que as tías miren dentro do arcón? Jonathan! Queridas tías, teño que pedirlle desculpas. Jonathan, déixanos. Oh, que ben. Vaise co Dr. Einstein e co seu xelado compañeiro. Jonathan, ti és un Brewster, és meu irmán. E vouche dar a oportunidade de que te vayas de Brooklyn e leves o corpo de delito, mais non podes pedirme. Moi ben. Entón chamarei a policía. Deixo o teléfono. Como te atreves a seguir dándome ordes despois de ver o que lle pasou ao señor Espenalzo? O señor Espenalzo? Xa sabía eu que ese señor tiña que ser estranxeiro, querida. Pensa que o que lle pasou a él pódeche pasar a ti. Vou abrir. Boa noite, señorita Avi. A xente, sí, pase, pase. Pues nada, que vin luz e pensei que podía haber algún enfermo. Ah, teñen visita. Sí, bueno, pues disculpen. Non, quede a xente, quede. Ele é o noso sobrinho Mortimer. Ah, moito gusto. Encantado a xente. Este
Este de aquí é o noso sobrinho Jonathan. Xa nos temos visto en algunha ocasión, non? Non, querida, imposible, porque Jonathan xa hai moitos anos que non vive aquí en Brooklyn. Non sei, a súa cara semellame coñecida. Debo ter visto algún retrato seu por aquí. Non creo. Iso é Jonathan, eu daríame presa. As túas maletas deben de estar feitas, non si? Bueno, só entrei por si pasaba algo. Oh, non, quede, xente, ata que marche meu irmán. Bueno, ustedes estarán con ganas de despedirse. Oh, non, íamos tomar café, tía. O café! Xa me esquecera do café! Eu prepararei uns bocadilliños porque seguramente vostede ten moita fame. Non se preocupe, que teño que entregar parte. Non se preocupe. Non é molestia ninguna, querida. Terei visto unha foto do seu irmán por aquí, que a súa cara semellame coñecida. Non creo. Pois, é que se me parece a alguén. Igual se lle parece a un actor de cine. Oh, non, eu odio o cine. Miña nai sempre di, o cine é unha arte bastarda. A súa nai opina iso do cine? Sí, miña nai é actriz de teatro tamén. Non sei se vostede oueu falar algunha vez dela. Pichis Latour. Sí. O nome soname como de algún programa de televisión, pero que traballo facía? O seu maior éxito foi o Toxo Verde. Fixo durante máis de 3 anos. Eu nacín durante unha xira e miña nai segueu traballando ata o final. Sí? Sí. E eu seguín os pasos dela. Na policía só estou de paso. Non sei, podría escribir algo interesante sobre a súa nai. Non sei se sabrá a xente, pero eu son crítico teatral. Non me diga que vostede é Mortimer Brewster, o crítico teatral. Entón, señor Brewster, somos colegas. Eu tamén son actriz. Colegas? Sí, e na policía só estou de paso. Como sabe, antes non había mulleres na policía. E eu aquí na policía só estou porque estou reunindo materiais para un drama. E fai moito que está de paso na policía? Non, moi pouco. Estou porque teño que reunir eses materiais para un drama. Debe ser moi boa a súa obra. Ten que ser, señor Brewster. Non se imagina vostede a de cousas que pasan en Brooklyn. Non se imaginan a de cousas que se ven estando na policía. Que non as imagino. Dígame, que hora ten? A 1:10. Oh, eu parte! Oh, non, a xente. Esa obra súa, o mellor eu podo axudala. Non me diga. Sí. Entón vai me axudar. Pois conte, sente que lle vou contar o argumento, sente. Mira, vou a contar. Iso é Jonathan. Eu daríame presa se estuvera no teu lugar. Xa está todo arranxado. Oh, baste, Jonathan, querido. Pois alégrame moito de terte visto. E vostede, doutor, tamén se vai? Seguro que levan todo, maletín e todo. Tía, ten ali un maletín. Donde está? Esa maleta, tía. Non, ese é o meu, tía. Ah, querido, é que antes non o vi con este maletín. Iso é Jonathan. Non podedes marchar sin antes levar todo o que vos pertenece. E a xente, sí, por favor. Esa obra súa, podémonos ver noutra parte para falar dela. Eu ainda non me vou. Pero a xente. Non, vostede dixo que me iba a axudar a escribir a miña obra en colaboración. Pero non escribo cosas de imaginación, a xente. A imaginación poño eu. Vostede pon a letra. Pero a xente. Non me vou, hasta que lle conto o argumento. Se teñen que facer, nos vamos. Un momento, Jonathan. Non podedes marchar sin antes levar todo o que vos pertenece. A xente, sí, por favor. É que meu irmán neste momento ia... Non me vou. Levo 12 anos agardando e podo seguir agardando. Disculpen se tardei. Pero por que traen iso aquí? A xente... Por que non nos acompaña a tomar o té, a cociña, un café ou un boliño? Na cociña? Sí, tía. Marta, querida, Jonathan vaise. Oh, sí. Ai, pois entón por aquí. Señorita Sisi, acompáñame. Sí, a vostede non lle importará tomar os boliños na cociña, Que verdade? outro sitio hai para comer? Adeus, Jonathan. De verdade que me alegro moito de terte visto e máis me alegro de vervos marchares. Eu alégrome de que volveras a Brooklyn, porque me dá a oportunidade de terte votado. E o primeiro que sale daqui é o teu amiguinho, Espinalzo. Oia, señor Brewster, podemos seguir falando na Coruña? Sí, xa vou, a xente, xa vou. Que vin de imaginar que rematarías escribindo dramas coa policía. Xa estás a oír, os tres. Doutor, este asunto entre meu irmán e Maseu
non pode quedar así. Choni, xa temos moitos líos. Danos a oportunidade de fuxir, por que non nos marchamos? Pero non se dá conta. Veña, Choni, que é mellor. Dende sempre odiámonos. Pero con un policía na cuxiña e o señor Espinalzo no balcón, como podemos quedarnos aquí? É a única pega. Agora sacamos ao señor Espenalzo daqui e botámolo ao río. Despois volvemos. Ese meu irmán Mortimer tenta interpoñerse. Ok, de acordo, sempre de acordo. Hasta que un día nos... Doutor, vostede sabe que cando se me pon algo na cabeza... Sí, cando se che pon algo na cabeza, pérdela, Choni. Bluki non che condén? Doutor... Ok, de acordo. Sempre de acordo. Vamos deixar aquí as maletas, doutor. Deixamos as maletas aquí. Leve a caixa dos instrumentos ao soto. Axiña. O señor Espenalzo pode sair por donde entrou. Choni, ven, axiña. Non, gracias, estaban moi ricos, pero xa comín demasiado. Oye, señor Brewster, as súas tías queren escoitar o argumento, dígolles que veñan. Non, agora ten que ir dalo parte, xa nos veremos. Ao demo comparte, agora chamo as súas tías e conte o A argumento. xente non se pode contar diante de nadie. Por que non nos vemos noutra parte? No café de Kelly, que lle parece no café de Kelly? Moi ben, no café de Kelly. Por que non van ao soto? Oh, por mí non hai Oh, non, a xente, nosotros non. No café de Kelly, vémonos en 5 minutos, a xente. 2 minutos. Bueno, 2 minutos. Hidrome deste e volvo en 2 minutos, ou en 5. E cando chega aquí espero non atoparvos. Non. Pola contra esperádeme. Temos que agardalo, doutor. Timolo agarrado, puxo cara de culpable. Volve subir as maletas para o noso cuarto. Foronse xa, querida. Oh, parecemos que se iba alguén. Saleu Mortimer, pero voltará de seguida. Non queda nada de comer na cociña. Penso que o doutor e mas a min gustaríanos probar algo. No, é que non ides a ter tempo. Ademais, a Mortimer non lle vai gustar nada atoparvos aquí si volve. Preparen algo de comer. Teñen que gustar. Preparen algo de comer, por favor. Non. Ti tes que ir daqui, desta casa. Sí. Mentras tanto, eu e o malo doutor vamos levar ao señor Espenalzo ao soto. Oh, no. Un amigo de Mortimer está agardando aí abaixo. Un amigo de Mortimer? E os dous se van levar ben perfectamente, porque os dous están mortos. Deben de estar a falar do señor Hoskins. Logo, vostedes saben o que é aí abaixo. Sí. Xa, querido, pero non se trata de ningún amigo de Mortimer. E non queremos soterrar a ningún descoñecido no soto. Claro que non. O señor Hoskins... O señor Hoskins non é ningún descoñecido. Aí abaixo hai 12 velliños, pero os 12 velliños que hai son dos nosos, sí. Dos seus? Sí, fixémoslles un ben. Un favor, unha obra de caridade. Queren decir que tía Marta e vostede asasinaron e despois enterráronos aí abaixo, nesta casa, fixeron iso. Choni, elas sempre non o crin, fixeron tamén como a ti. Elas mataron a 12 e ti tamén. Tamén como a min. Claro, elas mataron a 12 e ti tamén. Eu 13. Non, Choni, 12. 13. 12, Choni. O señor Espenalzo está aí, non? Ben, o primeiro en Londres, 2 en Johannesburgo, un en Sydney, outro en Melbourne, 2 en San Francisco, un en Phoenix, Arizona, sí, o da estación de servicio. Ademais, dos 3 de Chicago e aquel de Soubel. En total, 13. Pero se o de Soubel morreu de pulmonía. Se o tiro non lle tivera atravesado o pulmón
non morrería de pulmonía. Que non, Choni, morreu de pulmonía. Para min conta. E dixen 13. Estades iguales. Elas fixeron 12 e ti fixeches 12. A ti parece? Sí. Pois iso ten fácil amaño. O único que preciso é outro candidato. Outro e basta. Ven, aquí me teño. Basta! Basta, basta! A casa e máis os outros son nosos. Basta! Non podedes seguir facendo iso. Señoras, por favor, suban para a súa habitación. Avi, Marta, dígolles que suban. É inútil que esteades a facer iso, porque haberá que desfacelo. Moi ben, moi ben. Xa veredes quen manda aquí. Non podedes seguir facendo iso. Non vos lo consentirei. Marta, querida, onde está Non Mortimer? sei, ainda non chegou. O que están facendo aí abaixo é horroroso. Enterrar a un honrado metodista con un estranxeiro. Non penso permitir que nos profanen o soto, Abi. Ai, Marta, prometémoslle un funeral con himnos e todo, señor Hoskins. E Mortimer, onde se meteu? Non sei, pero algo debe de estar cavilando, porque cando se foi dixo ya Jonathan: espera aquí que isto arranxo eu. Ah, pois non vexo que está arranxando fora da casa. O que hai que arranxar está aí embaixo. Sí. Hola, tías. Mortimer, onde te meteches, querido? Estuve co doutor. Conseguín a súa firma para ingreso de Teddy no sanatorio. Pero que che pasa, Mortimer? Crees que é un momento para ir a arranxar papéis fora da casa? Pasando o que está pasando aí embaixo. Sabes o que está facendo Jonathan? Sí. Sabes o que está facendo Jonathan? No. Está soterrando o noso señor Hoskins con ese estranxeiro. Ah, sí, moi ben. Pois que continúe. Teño que falar con Teddy. Pero Teddy non pode axudarnos. Si Teddy asina estes papéis, teño dominado a Jonathan. Pero, querido, que ten que ver unha cousa coa outra. Vostedes dixeron a Jonathan o das de tumbas. Si consigo que Teddy aparezca como autor deso, podo proteselas a vostedes. Non se dan conta. Mortimer, nós xa lle pagamos os nosos impostos á policía para que nos protexa. Teño que falar con Teddy. Imos, Abi, imos a chamar a policía. Non! A policía non! Vostedes non poden avisar a policía. E por que non? Porque se a policía se entera do señor Hoskins, tamén se entera do señor Espinalso. E se entran en sospeitas poden descubrir os dos velliños. Vamos a ver, Mortimer, nos conocemos a policía desde hai moito tempo e a policía non se meterá nos nosos asuntos se nos lle pedimos que non o faga. Pero se ata favor dos velliños terán que dar parte ao cuartel, tías. O que menos lle interesa a policía é escribir eses informes tan longos. Nunha desas descubren todo. É difícil que o xuiz e máis o xurado comprendan as súas ideas. O xuiz Kuhlman comprenderíanos perfectamente. Conocemos ao xuiz Kuhlman desde hai moitísimos anos. Sempre ven a rezar a iglesia antes das eleccións. Sí, non hai moito que me dixo que viría a tomar o té un día destos. Oh, Abi, querida, temos yo que recordar. Pois imos. O xuiz Kuhlman morreu a muller hai pouco. Sí, imos, querida. Non, vostedes non poden invitar ao xuiz Kuhlman a tomar té. Nin poden sair desta casa. E por que non? Por que non? Algo teño que facer. Se teño que avisar a policía, quero estar preparado. Mortimer, se ti non faz nada para que o teu irmán Jonathan e ese amiguinho seu, o señor Einstein, se vayan desta casa, nos mesmas iremos á policía. Algo vou facer, tías. Deixen eso da miña man. Teño que falar con Tes que botar a Jonathan desta casa, Mortimer. Tirase, prometo yo. E váyanse para a cama, queren? Polo que máis queiran. Sáquense estas roupas. Mortimer, si mañán pola mañán o teu irmán sigue nesta casa, a tía Marta e máis eu farémonos cargo de todo. Irase, prometo yo. Bueno, pois é un alivio, non si, Abi? En realidade,
mirades se Mortimer cumple o que acaba de prometer. Jonathan está aí embaixo facendo un traballo inútil. Será mellor avisarlle, querido. Ah, Jonathan, é mellor que non sigas facendo o que estabas facendo aí embaixo. Xa está feito, tías. Pareceume escoitar a Mortimer. Pois, dalo ter que desfacer, querido. Teremos Mortimer prometeunos que tirás de aquí desta casa. que irnos. En ese caso, ti e maila tía Marta xa vos podedes ir a deitar para dormir sosegadamente. Sí, ave querida, é mellor que subamos. Boas noites, tías. Non, boas noites non. Adeus, porque mañán pola mañán ti xa non estarás nesta casa. Mortimer prometeunolo. El ten os medios de obligarte a marchar. De modo que Mortimer volveu. Sí, está aí arriba falando con Teddy. Sí. Adeus, Jonathan. Tal vez será mellor que lle digan adeus a Mortimer. Dirás yo ti pola mañán, querido, cando vexas. Direi eu cando o vexa. Veña, Choni, xa está todo arranxado, todo tranquilo con unha balsa. Ninguén os apagan. Imos pa cama, 48 horas sin dormir. Vostede esquécese, doutor. Que, Choni? O meu irmán Mortimer. Esta noite non. Por que non deixamos para mañán ou para pasado? Non, esta noite. Agora. Pero si mañán teñote que operar. Sí, doutor. Mañán tenme que operar. Pero esta noite temos que ocuparnos de Mortimer. Veña, imos pa cama. Non, doutor. O método de Burne? Non, doutor. Míreme, vese que estou resolto, verdade? Sí, está resolto, xa conozco moi ben esa mirada. Xa é un pouco tarde para romper a nosa sociedade. Bueno, ok, farémolo, pero polo método rápido. Non, doutor. Este asunto require algo especial. Tal vez o método de Melbourne. 2 horas pa que? Se ao final estaba tan morto de Melbourne como de Londres. Isto ten que ser algo especial, doutor. Non tivemos ningunha satisfacción estética en Londres. En cambio, no de Melbourne, ese sí que é algo digno de lembrarse. Digno? Cala a boca. Ojalá que poida esquecelo. Sí, doutor, o de Melbourne. Busque os seus instrumentos. Non, Busque-os. Donde están? non cho digo. Escondeunos no soto. Que non cho digo. Donde? Xa os atoparei. Que non cho digo. Non faga iso, señor presidente. Pero é que non podo facer ninguna proclama sin convocar ao goberno. Para que ten que ser un segredo. Unha proclama secreta? Que raro, non? O Xapón xamais se debe enterar ata que se asinen os papéis. O Xapón, malditos amarillos de merda. Firmarei no acto. Mais tarde xa falarei co goberno. Iso é, firme. Pero para firmar unha proclama secreta ten que ser nun sitio secreto. Espérame aquí. Pero no acto, señor presidente. Para asinar, teño que poñer o traxe de asinar. Pero... Oso! Oso! Vostede agora márchese, verdad? Non, doutor, teño que facer algo. Algo importante. Mire, márchese. Doutor Por favor, Einstein. márchese. Doutor Einstein, vostede parece un bo tipo. Siga o meu consello. Marche de aquí. Aquí vai haber complicacións. Sí, claro que haber complicacións, por eso yo estou dicindo a usted. Despois que non lle avisei, doutor. Se que ya está avisando, lo veo. Doutor Einstein, dentro de pouco aquí van a pasar cousas. Sí, van a pasar cosas. Cando Choni se pon malo, pasan cosas terribles. Johnny non me preocupa ahora. Hello. Ahora que me preocupa é o teatro. Pero todas esas cousas que a obra de teatro que vostede ve non lle enseñaron nada. É que quere que me ensinen. Por lo menos os comediantes actúan como se tuveran xuicio. O vostede non. Ah, parecelle a vostede. Vostede cree que os personaxes de teatro actúan inteligentemente? Como se nota que vostede non tuvo que soportar algunhas das obras que soportei eu? Aquí vin esta noite, por exemplo. Nela hai un home que se cree moi vivo. Está rodeado de asesinos, mas ainda avisándolle de que se vaya, pa que non o maten, pero non, quédase. E agora pregúntolle a vostede, doutor, unha persoa intelixente quedaríase? Pregúntame a mí.
Ainda que non crea, doutor, nin o medo lle dan para arredarse a ese. Por exemplo, o asesino invita a sentarse. Asentouse? Non hai ninguna obra de teatro, doutor, ninguna que non se diga tome asento. E que fixo? Sentouse, colleu a silla e sentouse. Ese home que se cría tan vivo. Esa é a clase de obras que temos que ver. E non sabe, e a que non sabe con que o amarran? Con que? Co cordón da cortina, doutor. Co cordón da cortina? Que propio. Propio. Cando terán un pouquillo de imaginación os autores. Co cordón da cortina. E non se fijou? Que se vai a fijar? Ese home que se cría tan vivo e quedou dando a espalda. Esa é a clase de obras que temos que aguantar nós noite tras noite. E despois, claro, din que somos os críticos, os que están matando o teatro. Non, doutor, os que están matando o teatro son os autores. E aí se queda ese personaxe que se cría tan vivo, esperando a que o mordacen. E a jarras... Tiña razón vostede. Ese tipo non era inteligente. Non. E agora, Mortimer, se non che parece mal, nós terminamos de contar o argumento. Sí, Mortimer. Estiven 20 anos fora daqui. Pero durante ese tempo nunca deixei de pensar en ti, meu querido irmán. Unha noite en Melbourne ata soñei contigo. E ao chegar a San Francisco sentí unha extraña satisfacción a de pisar a terra que ti pisabas. Imos a facelo, pero polo método rápido, Non, Johnny, eu necesito un trago antes de operar, Veña, doutor. Non me queda nada. Oi, lembras cando chegamos que había unha botella de viño por aquí? Vamos a buscar. Tranquilícese, doutor. É que sin beber nada non podo operar. Imos brindar, vale? Polo método rápido, Un momento, doutor. Onde está a boa educación? Sí, Mortimer. Se volvín outra vez a San Francisco, foi soio por ti, meu querido irmán. Doutor, pola memoria do meu defunto irmán. Demo! Condenado idiota, ese vai ser o próximo. Non, a Teddy non. Sí, señor. A Teddy non, por favor. Xa nos ocuparemos de Teddy noutro momento. Agora sí que temos que traballar a presa, doutor. Veña, o método rápido, pero xa, Sí, doutor. Veña. O método rápido. Vamos. Por favor, que deixe de tocar a corneta ao coronel. Moi ben, axente. Non volverá a suceder. Mañán haberá un lío terrible. Prometinlle a vecindade que non o ia facer máis. Non se preocupa, xa. Boas noites. Pero que lle pasa? Pero estiven esperando máis de 2 horas no café. Pero que lle pasa? Nada, que nos estaba explicando a obra que veu onta a noite é o que lle pasa ao protagonista. Onde está Luz? Onde está Luz? Pero este é o que lle sucede na obra que vostede foi ver. Entón plaxaron o segundo acto da miña comedia. Mire, no segundo acto da miña comedia, xusto antes de... Non. Comecemos dende un principio. Abres o telón. Aparece o camerino da miña nai onde eu nacín, pero eu aínda non nacín. Non! Agora vai máis coitar vostede a mí. Aparece o camerino da miña nai. Pero
Miña nai está aí, desmaiada sobre a mesa. Diante dela, o chino coa machada na man. Eu, atada a silla, igual que a vostede. O lugar é un inferno en chamas. Hai un incendio de moito efecto. Cando de pronto, pola fiestra, entra o alcalde La Guardia. Teña cuidado. Lémbrese de quen a comprou. Tiño dereito, para iso estou escoitando, non? Que lle parece ata de agora? Xavi está dormido. Deixa que se durma. Si este é todo o que lle interesa o seu argumento, quédase sin beber. Agora, 3 días máis tarde, estou arrastada porque me roubaron a chapa. Estou facendo o meu percorrido por Brooklyn, distrito 46, cando de repente o tipo que eu seguía decátome que me está a seguir a min. Non deixo entrar a ninguén. Pero eu, como son máis lista que el, e na esquina hai unha casa baldeira, métome dentro. Johnny, a poli. Quedo na oscuridade e vexo xirar o picaporte da porta. Póñome contra a parede, saco o revólver e digo: adiante! Pero que pasa? O señor, é que estaba escribindo unha obra en colaboración con el, que é Mortimer Brewster. E tiveche lo que atar para que te escoitara? E este que caraño? Ese é meu irmán, a xente. Ah, sí? O que se marchou, ou sexa que volveu? Sí, volveu. De modo que me venderon, Moi ben. Xa me colleron. Imagino que entre vostede e meu irmán o delator se repartirán a recompensa. A recompensa? Recompensa? Pero agora tócame a min. Vostede pensa que as miñas tías son dúas velliñas encantadoras, non? Pero de que fala vostede? Teño moito cuidado co que di das súas tías, non sabe que son amigas miñas? Teñen 13 cadáveres soterrados no sol. Un momento. Daddy! Veña comigo que lle vou mostrar onde está. Ah, sí? Por que non quere vir ao soto comigo? Paréceme que non che iba a gustar nadiña ir ao soto con vostede. Si se parece a Boris Karloff... Oye, Mac, son Clay, sí. Mírame por aí se buscan a un tipo que se parece a Boris Karloff. Sí, non escoitaches mal. O actor, sí, ese mesmo. Así que o buscan por Indiana. Escapouse do cárcere de aliados delincuentes. Ten cadea perpetua. Gracias, Max, pola información. É un delincuente. Xa me parecía a min que se comportaba dun xeito extraño. E agora, sí. Queresme dicir que estuveches facendo en toda a noite? Todo o departamento está detrás túa. Estiven escribindo unha obra en colaboración co señor Brewster. Ah, sí? Por si o volver facer, vas ter todo o tempo que queres para escribila, porque te vou suspender. Podo pasar pola oficina a usar a súa máquina de escribir? Pero non me acabas de oír. E agora, axúdame a levar a este e volverlo en sí para interrogarlo. A ver se lle sacamos algo sobre o seu cómplice. Tamén buscan o que lle axudou a escapar. E a conto de que virá toda esa historia dos 13 cadáveres. É que hai 13 cadáveres. Por días, coronel. Que? Outra vítima da febre amarela? Juan Coronel, este é un espía que pescamos na Casa Blanca. Todos os cadáveres que hai nos sotos son produto da febre amarela. Non, coronel. Pero se hai é cousa de interrogar espías,
é cousa da miña competencia. Como presidente, son tamén o xefe do servicio secreto. Capitán, eu son Mortimer Brewster. Está seguro? Sí. Quería falar con vostede acerca do meu irmán Teddy, o que tocou o clarín. Non hai nada que falar, señor Brewster. Hai que internalo. Perda cuidado, xa teño todo arranxado. Conseguín a firma do doutor, o noso médico de familia. Tamén firmou Teddy e eu como parente máis cercano. E a onde o levan? O feliz retiro, doutor. Ou Moi ben. o axente. Lévenos a donde quieran. A cuestión é que o levan. Os veciños levense queixando moito tempo. E agora tamén quería falar con vostede, capitán. Quería dicirlle que todo o sucedido aquí, que o culpable é meu irmán Teddy, eses 13 cadáveres... Sí, 13 cadáveres. Non se dá de conta o que significaría se empezase a correr o conto idiota eso dos 13 cadáveres. E agora dedícase a sembrar o pánico coa febre amarela. Ten gracia, non? Sí. Que gracia, non? Parecille a vostede que alguén poida creer esa historia. Quen sabe? A xente tan estúpida que unhas veces non sabe que pensar. Foi cousa dun ano, un tolo empezou a falar de mortes en Kremper. E eu tiven que cavar unha rúa inteira para demostrar que era mentira. Desculpa un momentinho, xente. Es ti, Elena. Bos días, Mortimer. Que tal, Elena? A ti a ven falar con Teddy. Con Teddy. Para levar o feliz retiro. Ai, señora Harper, pase, pase. O señor é o capitán Klein. Señor Brewster, xa nos coñecemos. Alégrome de tela por aquí, señora Harper. Gracias. Ten que levar a Teddy hoxe mesmo. Hoxe mesmo. Non sabía que... Non, hoxe non. Elena! Teño unha gran cantidad de cousas que facer, é preciso que marches para a túa casa. Xa estou farta, Mortimer. A verdade é que eu non sabía que fora tan urgente. Sí, a asignatura está firmada e ten que levar a Teddy hoxe mesmo. Como? Insubordínase, non? Pero, quen se cree? Xa verán quen son eu. Onde se lle vai facer isto ao presidente dos Estados Unidos? Pero en que país estamos? Agarde un momentinho. Un momento, señor presidente. Teño moi boas novas para vostede. Temos. Hoxe acaba de rematar o seu período presidencial. Como? Xa estamos a 4 de marzo? Prácticamente, señor presidente. Ah, moi ben. Entonces xa podo facer esa viaxe por África. Sempre pensei facer unha viaxe por África. Xa queren ocupar a Casa Blanca antes de que eu marche. Quen, Teddy? Todos. O presidente electo. Non, Teddy, o señor non é Taft. O señor é Klein. Ele é o que se vai servir de guía na tua viaxe por África. Ah, moi ben. Entonces voume preparar para a viaxe. Cando chego ao safari, que me espere aquí. Tía Avi, tía Marta. Sí, querido. Voume. Marcho para África. Maravillosa viaxe. Voume. O asalto. O asalto. Bos días. Bos días, tía. Bos días. Bos días, señora Sabía que Harper. tiñamos visita. Bos días, capitán Klein. Ben, o xente está aquí porque vostedes saben que onte Teddy tocou o clarín. Oh, pero é que xa lle íbamos a dicir que... Hai algo máis grave, señorita Brewster. Tías, a policía quere que marche hoxe mesmo Teddy daqui. Oh, pero nós non queremos separarnos de Teddy. Eso non pode ser. Lamento. A solicitude está firmada e ten que marcharse coa señora Harper. Oh, pois non pode ser. Nós non podemos separarnos de Ted. Eu mesma lle quitarei o clarín. Sí, terá que levarnos con él. Sinto, pero a lei é a lei. Prometeu irse e tense que ir. Pois entón, eu marcho con Teddy. Sí. Por que non? Xa sei que é moi simpático pola súa parte de querer acompañalo, pero non vai a poder ser. Non se pode levar xente sano ao feliz retiro. Pero se nos deixan ir con Teddy, deixaremos unha boa cantidad de diñeiro ao feliz retiro do noso testamento. Ben sabe Deus a falta que nos fai ese diñeiro, señorita Marta. Pero temome que non vai a poder ser. Non prolonguemos máis o asunto, señora. Estou perdendo aquí a mañá. Tendo tantas cousas que facer. Non sei se saben, pero en Brooklyn aínda quedan crimes por resolver. Claro. Hai moitos. Non se trata de que só un toque o clarín e os veciños se poñan nervosos. É que se seguimos así, as cousas poden empeorar. E máis tarde ou máis cedo teñamos que molestarnos en cavar todo o soto. O noso soto. Sí, o seu sobrinho anda dicindo que hai 13 cadáveres soterrados.
Oh, pero se por eso que queren levar a Teddy ao sanatorio, podemos ir a comprobalo. Ademais, aí abaixo hai un tal señor Espenalzo. Ese non é noso, ese é estranxeiro. Pero o resto son todos nosos. Tía, non creo que o capitán Klein queira ir agora ao soto. Estuve contando ahora fai un ratiño que o ano pasado tuveron que cavar unha rúa inteira para descubrir un cadáver. Pero iso non é un problema. No noso caso están todas as tumbas señalizadas. Temos unha cruz co nome de cada un deles. A miña irmá Marta e máis eu poñémoslle flores todos os domingos. Flores? Sí. Señora Harper, está vostede segura de que esta señorita non teña éxito? Sí, por mí. Veña, ao soto, eu enseñolle as tumbas. Para mí é suficiente coa súa palabra, señorita. Vale. Que me contesta, señora Harper? Que tenían que solicitarlo, naturalmente. Pero Teddy non solicitou. Elas tamén poden facer o mismo, poden firmar. Home, pois sí. Entonces, así aquí, señorita Pois se nos Marta. deixan ir con Teddy, firmaremos de contado. Está ben, así. Estamos ben, sí, oficial. Quero acabar con todo isto. Xente, sí. Bos días, querida. Estou na cociña co seu sobrinho. Vale, vale. Así non. Usted tamén, Gabi. Mi querida, Sí. decataste de que teremos un novo xardín. Oye, eu estou desexando irme de aquí deste barrio. Está cambiando moito a veciñanza. Que tal, querido? Oficial, Ai, doctor, veña un momentillo, que precisamos a súa firma. Pero veña, onde a noite estuvo usted a punto de operarme, doctor. olvidábame. Necesitamos la firma dun doutor. Así que se vai vostede, doutor. Sí, me parece que xa teño que marchar. E vai ser vostede sin Jonathan. Ui, Jonathan me parece que vai por outro camiño. Hola, Mac. Fala Clay. Dame a descripción do cómplice do tipo de Indiana. Sí, o que se parece a Boris Karloff. 54 anos aproximadamente. 1,80 m, sí. 75 kilos. Faise pasar por médico. Gracias, Mac. Ese. Oficial, todo en regla. O doutor acaba de asinar. Doctor, acaba vostede de prestar un gran servicio a Brooklyn. Gracias. Moi ben, teño moita presa. Señor Brester, usted é o pariente máis cercano. Ai, sí. Asine tamén aí. Como non? Señora Harper, por que non vai vostede arriba e lle di a Teddy o que ten que levar o feliz retiro? Que suba. Sí, suba, vai a vostede. Si, vai, ahora acompaño tamén, tía. No, Mortimer, ti espera un pouquiño. Vai, é a última habitación no fondo. Mortimer, Mortimer, querido. a ver, xa que non nos imos, esta casa será soamente para ti. Sí, querido, agora que vas casar con Elena. Esta casa está chea de demasiadas lembranzas, tía. Pero precisarás un fogar cando cases con Elena. Ai, tía, eso queda demasiado lonxe aínda. O contrario, casamos nós. Pero é que nós estamos un pouco preocupadas, querido. Verás, ti sabes se van a comprobar as sinaturas. Non se preocupe polo doutor, tías. Non creo que vayan a buscar a ningún lado. Non é pola firma do doutor, Mortimer. Tías, valles a encantar o feliz retiro. Xa, pero é que verás, ti firmaches como parente máis próximo a nós. Claro, naturalmente. E a tía Marta tenche que decir algo, querido. Bueno, verás, Mortimer, é algo que non che queríamos contar, pero xa que agora vas a casar con Elena, ela tamén ten que sabelo. Bueno, a ver, como empezo? Empeza, querida. Verás, querido, ti non és un verdadeiro Brewster. Sí, querido, é que en realidade ti e a tua nai chegou a esta casa para traballar de cociñeira e 3 meses despois naceches ti. Era tan boa muller e cociñaba tan ben que o noso irmán casou con ela. De verdade que non son un Brewster? Bueno, non o tomes tan a peito. Estás a oír, Elena? Non son un Brewster, son un calcara. Bueno, pois agora que está todo aclarado e todo arranxado, vamos a prepararos un almorzo. Sí que estou sin cear aínda. Mortimer, vense comigo. Agora que a tía vais a Filadelfia, Mortimer máis eu imos tomar o almorzo xuntos a miña casa. Pero non ides descansar un pouquiño e tomalo con nós? Non, iso é demasiado temprano aínda.
o camión. Teño o coche á porta. Xa te vas, Jonathan? Sí, ten que volver a Indiana. Hai días con as persoas que o queren cuidar o resto da súa vida. Ai, pois alegrome de que teñas quen te coido o resto da túa vida, querido. Adeus, tía Adi. Adeus, tía Marta. Ah, no. Nos tamén nos imos, Jonathan. Imos ao feliz retiro. Entón a casa está vendo os últimos Brewster, logo. Bueno, a non ser que Mortimer queira quedar a vivir aquí, por suposto. Teño algo que suxerirlles. Sí? Por que non doan á igrexa esta propiedade? Ah, pois eso non se che me ocurrir a min antes. Despois de todo, ben podía formar parte do cemiterio. Está ben, imos, teño moito que facer. Sinto moito non mellorar o meu propio récord, tía. Pero quédame a satisfacción de que vostedes tampouco poden mellorar o seu. O tanteador segue 12-12.